Ola, somos os nenos e nenas de terceiro A. En Ciencias da Natureza estamos dando os ecosistemas. Mira, unha mariquita. Non, unha mariquita. Unha xoaniña. Non, chámase costureriña. Non, chámase penoniña. Non, é unha barrosiña. Na miña casa chamámoslle papasol. Non, chámase maruxiña. Non, non era polvoretiña. Eu escoitei cascarrubi. Non, é xoana. Non, é papoia. Eu escoitei boiña. Que non, rei! Non, chámase pechiño de Deus. Que non, coco de Deus. Pois eu digolle pita de Deus. Este é o proceso de metamorfose de unha xoaniña. Mirad, primeiro van os ovos. Despois transfórmanse en larva. Despois é pupa. E por último en xoaniña. Caramba, que interesante! E cantos nomes para un só animal? ¡Hasta luego!